Ola, señoras, señores, son as 6:35 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Xa sabedes que temos unhas redes sociais maravillosas, espectaculares, increíbles. @Voltas co Prato, aí podes nos seguir. Por qué? Porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous animais, dos fogóns, Que pasen, por favor, Xulio Mato, Coque Fariña, un aplauso para eles. Levate esto. Que tal, como estades, Xulio Mato? Moi ben. Ben, Coque Fariña. Moi ben tamén. Que pendentes nos traes no día de hoxe? Pois mira, hoxe traigo uns garfos. un tenedor e unha cuchara. É unha culler tamén. Por se me fan falta aquí, teño que botar man deles. Estánse vendo aí na casa, ves. Moi ben. Bueno, temos cousiñas que contar, señoras e señores, porque dende xa temos a nova gañadora do libro da Voltas co Prato, porque non apareceu a outra gañadora. Non apareceu. Vaya. Entón nós dixíamos, hai que dar á xente. O libro é de Galicia. O libro é de quen nos ve. Así que xa está aí. E, por certo, esta semana imos sortear máis. Por qué? Diredes vos. Porque o mércores, dentro de 2 días, este programa, preparadevos para o aplauso, sí. Ven cara a min, cámara. Ven cara a min. Este mércores, señoras, señores, 700 programas do Voltas co Prato. 700, Coita. 700. Tá xente así moi tal, non sei que. Luares van 1000 e pico, Pronto os pillamos. Bueno. Pasa que Luares son solo un día a semana. Sí, pero é igual. Bueno, é así. Ninguén dixo que había que vir todos os días. Correcto. Imos cociñar a ver que nos trae o noso queridísimo Manolo de Carballo. Ola, son Manolo, veño desde Carballo. A mí o que me gusta son os ovos revoltos con chorizo, atún, pimento. E gustame porque temos unha abundancia, temos aliñas e hai que aproveitar. E os cociñeiros que me dean unhas recetas para eu aproveitar tamén. Saludo a todos os vecinos e os que me conocen. Un aplauso a Manolo. Señoras e señores, hoxe é un día moi especial no programa porque hoxe facemos unha homenaxe ás telenovelas con noso Amar en ovos revoltos. Sí. Todos recordamos, non, as míticas telenovelas de toda a vida, non? Julius Matos, por exemplo. Unha que che gustara a ti. Bueno, non era moito telenovelas, Ai, Dios de neno, mío. sí que me gustaba ver a través do cristal, que non me deixaban velo, Dallas. Dallas. Encantábame ver Dallas. Dallas está moi Pois ben. non me Falcon acordo. Crest, ti cal. Cristal, que foi... Cristal. Eso foi un boom. Topacio. Moi ben. Eso foi un boom. Pasión de Gavilanes. Bueno. Por favor, Pasión de Gavilanes. O sea, é que hai moitísimas telenovelas. Saudade de ti na Televisión de Galicia, que tamén é un pouco telenovela, hai que decirlo así. E Manolo pedía nos ovos revoltos como este Amar en tempo en ovos revoltos. En ovos revoltos. Que temos hoxe aquí no programa. E vamos a pedir a Xulio Mato que nos diga que é o que quere facer. Julio José Mato. Oxe, vai de telenovela, vamos con todo. Vamos con todo, pois venga. Julio José. Julio José. Bueno, morcilla e pimentos asados. Vale. Un revolto super rico, despois vou facer uns picatostes grandes de pan que vou picar con allo, perexil, para darlle un toque crocante moi guai. Super ricos Me gusta. os revoltos. Moi ben. Amo os ovos revoltos. Morcilla, ovos revoltos no Amar en ovos revoltos. E que nos vai facer Coque Fariña? Mira, hoxe podes chamarme Coque ou podes chamarme María José. Pero estades de broma, chamades vos María José e Julio José. Somos irmáns. Ai, non pode ser isto. É o mesmo apellido. Hoxe temos a María José e a Julio José no Voltas co Prato. Sí, están vostedes na Televisión de Galicia, sí. Están vendo dous cociñeiros namorados e que son irmáns. Un amor imposible. Hoxe, na Televisión de Galicia. Que vas facer, María Vou José? facer un revolto con cebola, pemento. Ah, sí? E despois voulle dar un toque especial con touciño entrefebrado, Ola. torradiño, Ostras. con queixo ralado e vou no poñer sobre unha tosta de brioche. Eso que ven. Pedazo, 2 receitas no Amar en ovos revoltos. Señoras, señores, non marchen da Televisión de Galicia porque engancha moito esta telenovela. Marchamos con Coque Fariña. Veña, vamos alá. A ver, Ai, que bonito esto. facer unha telenovela, que bonito facer unha telenovela de cociña, Como quedades? Sí, sí, Unha sí. telenovela de cociña, non andamos con historias aquí, Telenovela de cabalos e de haciendas, pa aquí? Nós temos pimentos, brioche, temos de Mira, todo aquí. manteiga, imos Olé. torrar. Mira, o primeiro que vou facer é torrar isto, vale?
Poñémoslle manteiga para que dore ben polos dous lados. Sí, sí. Ti crees que o brioche nas telenovelas gusta? Bueno, Ten que gustar. sí, eu penso que sí, que nas telenovelas... Gusta todo. Sí, gusta Sí, todo. gusta todo nas Home, é telenovelas. millor, en lugar de nas telenovelas, comelo mentras miras unha telenovela. E mentres ves o voltas co prato. Tamén. Eso xa é unha pasada. Por certo, que non o dixen, mañán temos presentación, mañán temos presentación en Arzúa, volvemos a Arzúa, a librería Anagrama, a partir das 8 da tarde imos estar Julio José, Maiseo, na librería Anagrama, así que por favor acudide todos e todas as que viñestes de outra vez, porque sei que, bueno, había moitísima xente, pois si queredes que volvamos, vamos volver mañán ás 8 da tarde, Julio José, máis Fran Cañotas na librería Anagrama de Arzúa. E atención, ti queres vir mañán? María José. Mañán non podo, non podo. Teño que atender a Hacienda. Ai, rompiches mo corazón. Agora mesmo, se non ves con nós. Bueno, non pasa nada. E os xoves temos ás 7 da tarde a Merchi Rodal en Cangas, na súa terra. Así que, moi atentos, atentas ás presentacións do Voltas co Prato. Xoves Merchi Rodal, mañán ás 8 librería Anagrama de novo en Arzúa. Estamos Julio José, máis un servidor, o posuidor de toda a hacienda de Arzúa. Bueno, Sí, sí. moi ben, moi ben. Tes cabalos, vacas, que tes aí? Bueno, teño moitas cousas. Bueno, contanos como son os ingredientes, como vai o conto. Isto está ao 9, queres que lle baixe? Non, deixa Vale, aí vale, que vale. torre. É pa que torre polos dous ladiños, así un pouco. Entón, dime un pouco os ingredientes, ademais do pan brioche, que ten un aspecto maravilloso. Aquí vou pochar cebola e pemento, pero antes de pochalo, o que vou facer é, mira, prendemos Ajá. aí, vou aromatizar con os allos Vale. o aceite, vale? Deixámoslo aí un pouquiño, despois Vale. quito os allos e fago un refrito ca cebola e co pemento. Tes moitos ovos, aí, cantos ovos tes? Vou botar 6 ovos. 6 ovos? 6 ovos. Vai haber moita sustancia aquí, eh? Sí, home, hai que poñerlle ovos. Gústame. Vale. Pois vou-te deixar aquí dándolle voltas ao pan brioche, preparando o sofrito, e imos con Julio José. ¿Quieres tu huevo? ¿Quieres tu huevo? ¿Quieres tu huevo? Sí, quieres Ai, bueno. Bueno. Claro, é que isto é... Isto é... Voce na televisión de Galicia, amar en ovos revoltos. Sabes que sería genial? Que ¿Qué? fueras Francisco José. Verdad? Sí. Meu pai era Francisco José. Pues mira. Se podo adoptar o nome de meu pai, non? Podo adoptar. Francisco Tamén José. adoptache o Cañotas. Correcto. Oxe, Correcto. Francisco José. Francisco José. Sí, Bueno, antes que nada, teño que mandar 2 acuses de recibo hoxe. Acuses de recibo, atención, isto non é unha telenovela, isto é verdad. Isto é verdad. Veña, manda. Ita de Bueu, Ita de Bueu. que estivemos outro día compartindo mesa do lado nun furancho, e o pasamos moi ben. Ah, E Merchi, que non pudo ir ao furancho porque estaba malita, pero Merchi de Pollo, Tamén. que tamén lle mandamos un bico. entendo que son seguidoras do programa, non? Son moi seguidoras do programa. Sí. Pois Ita e Merchi mandamos vos 2 Un bico bicos moi grande. enormísimos, sí. E ademais hoxe levades o bico de Julio José, que non é un bico calquera, Del Río. Del Río. Claro. Hai que ver, sí, Claro, non antes Xulio Mato, hoxe poñemos o segundo apellido e o segundo nome. Julio José del Río. José del Río. Moi ben. Bueno, revolto. Buah. Morcilla e pemento asado, vale? Vale. Isto parece que o revolto é como un plato así normaliño e tal, pero non, pode ser unha Pero non é virguería un xénero, gastronómica. no. Como a telenovela, ves? Como a telenovela, A claro. xente claro, di, sí. no, as telenovelas, parece un xénero, pero cantas telenovelas de éxito hai? Buah. Hai que saber facelas. Buah. É Sí, como sí. os programas de Eses- cociña, como os programas pequenos. eses cabalos, eses pelos sueltos ao aire, É verdad. eses giros de guión. Correcto, estáme dicindo a directora, ten razón, que antes eran expertos, bueno, os venezolanos, bueno, Brasil, Venezuela, en México, na Argentina, pero agora son os turcos, Hombre, Ahora en Turquía... e que turcos, señoras? Sí, buah, que turcos, Sí, sí. Pois, Que eu? pois, vou te dicir unha cousa, xa non é a primeira chamada que temos neste programa que preguntan se és turco, Eu? Sí. Sí. Pola túa belleza. Ah, pensei que era polo Depor. No, polo Depor non é. E ti cantos ovos vas usar? 5. Oh, espera. Entón, atención. Podemos confesar unha cousa en directo. Xulio Mato ten menos ovos que coque. María José. María José. María José. María José. Xulio. Teño menos ovos, pero a ver se sale máis resultoso. Ela leva 6. Ti sempre dis que cimbrar un ovo. Cimbrar un ovo, pois vou cimbrar 5 só. Vale. Bueno,
Que se dore un poquinho allo, mala cebola, vale? Teño, Sí, sí. Voy a subir o lume porque quero que se faga a lume bravo. Vale, Vale? Vamos a botar un poquinho de sal para que axude a suar. moi ben. Vale, e os pimentos que xa os asei, agora vounos picar, así nunha xuliana tamén como a cebola. Porque así tan pronto empeza a dourar eso, isto é super doado, Mételo xa, non? Xa vai pa aí. Vale. Porque con isto e ca auga que temos aquí que soltou o pemento da sar, vamos facer con esa ceboliña e todo unha especie de pilpil, que nos ligue como un pilpil. Pregunta, isto asáchelo que 40 minutos, ao millor. Sí, media horiña, media hora, 35 minutos, depende do forno. Xa veñen a asados. 210 graus. Xa veñen asados de antes do programa. De antes Pero do programa. son Sí. Vai, va. Ainda están mornos, eh? E sabes que non dixen? Que? Que temos un teléfono maravilloso ao que podedes chamar. 664-4834-19. Teléfono a voltas co prato, chamade, podemos falar, conversar, podedes nos contar algunha exclusiva da familia, que iso sempre está ben, eh? Cando Onde che di- está? Cando de repente Apareceu che di- unha prima de repente? Claro, pero ese só aparece para cobrar. Cando morre unha tía ou Quen é tal, o fillo do cura? Aí está. Queremos saber todas as vosas intrigas, queremos saber todos os chismes. Quen é a nai do fillo do cura? Ai, ai, Dios mío. Enteraches? Cantos fillos ten o... Ai. Bueno, vamos para xa que a iglesia. Enteraches-te? De que? De quen é o fillo do cura? No. Pois valo saber despois. Sí, chamado a voltas co prato, se tedes información sobre quen é o fillo do cura, 664-4834-19. A min deixame en paz, que eu non son. No, ti xa sei que non és. Bueno, pois eso, chamada, recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 da outra no a voltas co prato de Amar en ovos revoltos. Ahora había que marchar a publicidade, sabes? O importante é que os ovos sexamos tamén, eh? Vale. Bo produto, boa cebola, bo allo, bo aceite, bo pemento asado. Vale, Vale, botámoslo aí. ole. E agora que se nos faga un poquinho aí, vamos a deixar que se cocine un pouco, porque incluso se empeza a desfacer, tamén nos vale, eh? Vale, vou limpar aquí un pouco para que se vexa impecable esta novela. Manolo, mira, que vas a entrar ahora, mira, escoita isto. Ai, Manolo. O que se escoita aí na casa, eh? Sabes que parece? Que está chovendo fora cando vas a dar o cambio de guión. Pero estule millor, ves? Home, claro. Estule moi ben. Bueno, imos chamar ao noso convidado de hoxe. E atención, prepárense, porque é un superhome. Ben de Carballo, seguramente amante das telenovelas. Que pase, por favor, Manolo de Carballo. ¡Ole! ¡Ahí está! ¿Qué tal, Manolo? ¿Cómo estás? Bien. A canción dunhas telenovelas máis coñecidas di Quién es ese hombre que me mira e me desnuda. Manolo, aquí está vendo, mirade, coa camisa de vaquero. Isto era a súa hacienda, como moi de paixón de gaviláns, ves a tope. Que tal, como estás? Ben. Ben? Ben, Bueno, moi antes de ben. nada, gracias por vir. Pedías uns ovos revoltos, non? Algo así, bueno. Sí, ovos revoltos. Un revoltiño, algo Sí. así. Combinado, como un sea. combinado, non? Como Sí. se fora un plato número 5. Pois Xulio Mato, hoxe Julio José, ten unha cousa que contarche. Veña, arrímate. Bueno, vamos a ver. Arrímate, A ver, arrímate. Manolo, benvido primeiro. Hola. Vouche contar. Os pimentos asados gustanche? Sí, sí. Vale, e a morcilla? Sí. Tamén, bueno, menos mal, porque era o medo que tiña. Pois mira, morcilla de arroz, desta que xa venden cocida no supermercado. Mira, vou a romper para que se vexa que é. Hola. Está xa cocida. Está ben. Vale, que vamos pelar e vamos desfacer encima de... Aquí teño allo, cebola e pemento. Vale, vamos, baixei o lume agora para que solte un poquinho o jugo de pemento tamén. E que se vaya cociñando. E mentres, o que vou facer é empezar a fritir o pan, porque necesito que me refríen algúns trozos. Entón vamos ir botando aquí para que se nos vaya dourando o pan. Isto despois, algúns vounos picar e vounos mesturar con allo e perexil. Para que teña así un toquiño de forza, a forza que lle vai dar o allo. E nada máis, se voulle botar só 5 ovos. Solo. Porque se soubera que Vale. co que tiña 6... Botáballe 6. Botaba 6 ou 7, pero así. Que che parece, Manolo? Podes traer eu algúns, hombre? Sí, bueno, Sí. sí, además que ahora hainos. Ahora hainos. No, pero tes jaliñas, non? Home. Ves, é o da Hacienda, Xulio. Pero estes son ovos. Ovos. Ves, que vos di, este é o dueño da Hacienda, mirad como ben vestido. Ten cabalos, jaliñas, ovos, ten de todo. Bueno, No, ti ti tamén estás para estás outra hacienda, eh? Ti tamén estás da Hacienda. Por eso, no, eu son o leñador que traballa para ti. leñador, No, Correcto. no, este Sí, paga mellor, Hacienda. sí. Sí, tamén Este paga paga. Hacienda. Son o leñador que traballa para él. Bueno, esta é a proposta de Xulio Manto, que está moi ben. Vamos coa de coque fariña. Veña, arrímate aquí, por favor. Pasa por aquí diante. A ver Hola. que nos di coque. Hola. Mira, eu aquí, mira, esto xa cheira de maravilla. Xaúl, porque claro, botar aí touciño entre Que esto está aí torrando. Más cañotas a comíamos algo así. Sí, verdad. Que nos Pois valía. mira, xa co pan e con eso xa era unha merenda. Ostras, o pan brioche ese co doce que é, buf, eso entra. Claro, pero vou poñer isto, bueno, aquí estou poñendo cebola e pemento, vale? Despois boto os ovos, que xa os teño aquí preparados,
Voulle botar un chisquiño de nata, vale, para que quede máis cremoso. Puxenlle sal e pementa, e agora é batir, e cando este eso, botarlo por riba, Carai. e remexer todo o tempo para O sea, que que vai quede ser un cremosiño. revolto en condicións, Vai ser un revolto en condicións. Vai ser un revolto en condicións con pan brioche. Vai co pan, o revolto, e en riba vai levar o touciño entrefebrado e un pouquiño de queixo relado. Olo. O sea, que eu penso que é moi rico. Pois... Ti que pensas tamén? No, este o que ten, aquí o que ten que No, pensar é xa, este. eso xa. Este. Eu penso que vai estar moi bo, que queres que che digo. Sí, sí. Penso que vai estar moi bo. Chegou un momento, Manolo, no que me tes que dicir cal das dúas receitas levarías para a túa hacienda de Carballo, donde tes ali ferraos e ferraos de Home, extensión. gustanme as dúas, está claro. Sí, Pero sí. non te molles de momento. De momento non me mollo. Vale, pois entón vou te mandar á cadeira de pensar. Porque serás o que ten a hacienda, pero mando aquí teño eu. Vale, moi bien. Un aplauso para Manolo que está con nós na volta ao Campeonato da Televisión de Galicia. Ben de Carballo. Bueno, sabedes que o noso cos ovos é como unha telenovela das boas, como Falcon Crest ou Cristal. Queremos telos diante a diario porque sempre nos prestan, sí? Os ovos teñeno todo para facernos felices. Como un bo seriado, sí. Son un alimento completísimo e forman parte da nosa dieta dende hai miles de anos. Como xa sabedes, hainos de moitos tipos, pero os nosos favoritos dende sempre son os de galiña. Se son morenos, pois, mellor. Por suposto, hainos de casca branca, pero non é fácil atopalos porque non se venden igual de ben, curioso, Cousas do marketing, é así. Como nas boas telenovelas, os ovos achegan a nosa vida todo tipo de emocións, neste caso culinarias. Masas, pastas, pastelería, cremas ou un bo empanado. Nin panaderías, nin pastelerías serían o mesmo sen houvese ovos. Eso é así. Sen eles, non hai final feliz. Por eso, queremos sacarvos das choras propias deste luns, algo frío e nubrado, coas propostas de Xulio e Coque. Contádenos cal vos gusta máis en arroba a voltas co prato. Espera, Xulio, porque teño unha confesión. Eso non che val para nada. Teño unha confesión, señoras e señores, porque eu son Julio José, fillo da túa irmá. Fillo da túa irmá, co cura. Pero Vou con Julio José. non sabía que tiña unha irmá. Ela. Ah, María José. Claro. Sí, María sí, José. sí. Con María José resulta... A ver, que che vou contar. A ver. Resulta... Como se tivera 5 anos, que entenda, Resulta que María José coñecía o cura. Sí. Da parroquia. Coñecío ben, polo que Coñecío ben. Entón, María José, un día, pois por pitos e flautas, non sabe que pasou, Sobre todo por pitos. e tuvo a min. Eu son o fillo de tua irmá, polo tanto, és meu tío. Son teu tío, moi ben. Pois o domingo xa che dou 5 euros, vale? Bueno, mira, isto xa ligou, vale? Ahora xa vou botar aí a morcilla, mira, simplemente. Esta é moi doada de pelar. Taste vindo un pouco arriba botando a lingua a facer, porque a xente a morcilla ás veces... Bueno, que se animen. Igual podemos decir que a morcilla é como as telenovelas. Todo o mundo raja delas, pero despois cando as ves engancha. Home, claro. A morcilla igual. Además, esta de arroz é moi suaviña, dalle sabor, pero Sí, sí. está bastante aromatizada, ten pimienta, ten algunhas outras especies Ole. que non vamos a desvelar aquí. Esta ben xa cocida, que está guai, e témola na nevera, en calquer momento tiramos dela. Esta, en rodajas así a plancha, está buenísima. Está boa, Que faga un Se che poquinho de gusta costra. a morcilla, verdad Sí, que... aí vai. Bota... Moi ben, A mí a nena non máis comen, pero... Pero porque non lle gustan, así... Porque son unhas repugnantes. Pero Xente nova... Escoite, trampeaches algunha vez? Xente nova... No, a morcilla é moi difícil Xa. de trampear. Trampea outras cousas, que non vamos dicir aquí porque igual nos Porque están senón vendo. despois non cho comen. Igual nos están vendo. Bueno, Moi mira. ben, moi ben. Ahora voulle subir un poquinho o lume para que se nos vai dar facendo a morcilla. E mentres, o que quero facer, aquí teño xa, mira, allo e perexil picadiños. E os ovos? Os ovos van ao final de todo. Espera. Entón vou ahora pa- collo No. este pan que xa está un pouco frío, e o que vou facer é picalo. Espera, isto é un truco. Claro, isto é un Este é un truco. truco. O que vou facer é isto, picalo e mesturalo con este allo e perexil para ter unha especie de pan de allo crocantiño. Ole. E poderlo botar por riba, pero isto é caseiro. Ollo o dato de Xulio Mato. Ollo o dato de Julio José. Xa saco Mato, isto. del Río. Está picando pan para facer unha especie de pan de Allo. caseiro. Caseiro. Vale. Mira, así picadiño, non trozos máis pequenos, o sea, que se note que se note o pan, se non Ole. sería un pan relado. E agora o que facemos con isto é tan doado como, mira, simplemente mesturalo así co allo, que chupe que o allo se pegue o calor do pan, e xa o temos. Isto vai se queimar,
Non se queima, que estou aquí. Se fora por ti, está queimado, pero estou aquí. Mira. Marcho con Coque está queimado. Sí. Ah, bueno, non. No. Pois veña, imos con Coque, porque todos sabemos que Coque ten máis ovos que Xulio. Sí, sí, sí. Ah, que sí? Sí, sí, sí. Hola, madre. Hola, que eres fillo dunha noite de pasión, dunha noite Tuvo tórrida cura. no palleiro. Sí? Foi así. Bueno, quero saber un pouco como foi o teu truquiño de antes, pois estaba eu metido nas Mira. telenovelas e... Batín, bueno, puxen os ovos, Vale. sal, pementa e un chisco de nata. Ajá. Vale? É así. Ole. Non quero remexer demasiado que faga espuma. Vale. Quero que quede misturado, pero sin... Porque eu quero que o revolto quede cremoso, que non quede como unha tortilla coallada. Entón, unha isto é un tortilla... truco. Sí, sí, que Truco quede de Coque. cremoso. Truco de Coque, atención, botarlle un pouquiño de... Nata. Para que teñan aí ese toque cremoso. Sí, cremosiño, sí, sí, sí. Gústame a idea, moi boa idea. Moi boa Sí, idea. mira, isto xa casi está. Media dúcia de ovos e un chorro de nata. Un ese é o chorriño de truco. nata, sí, sí. E como a xente da casa sabe que Coque posúe máis ovos que Xulio Mato, esa é a pregunta. Cantos ovos posúe, cantos ovos utiliza, cantos ovos ten María José, miña nai? 6. 6. Moi ben, media dúcia. 6, 6, 4, 4... Oye, tranquilidade, Isto é un sin vivir, é un sin No, é vivir. que... Claro, é que isto... Isto... É así. Imos a Coruña, arde o teléfono. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Estabas moi atenta, Carmen? Sí, sí. Bueno, fixaches ben, fixaches ben. Bueno, a ver se me sabe responder a pregunta polos 50 euriños. Cantos ovos utiliza, cantos ovos ten María José Coque Fariña? 6 ovos. Moi ben, un aplauso para Carmen que leva os 50 euriños da volta escoperato. Moi ben, moi ben, moi ben. Carmen, quen crees que vai gañar? Ay, las dos son muy apetecibles, yo comería cualquiera. No, cualquiera de las dos. xa, claro. Pero soy muy fan de Julio, soy muy fan. Ah, que é moi fan de Xulio, pero comería calquera, dixo, tranquilo. Moitas gracias. Non te veñes arriba, dixo que comería calquera, Bueno, pero Bueno, podo- Carmen, por gracias. mandamosche un bico moi grande, moitas grazas por chamar e vente cando queires, vale? Muy bien, Veña. Claro, Guiño, chao, chao. Chao. 50 euros que marchan para a Coruña, están marchando todos os días, 2 veces 50 euros, o sea, que despois a xente por aí di, pero mandádelos de verdad. Sí, e chegan. Tarde, pode ser, pero chegan. É así. O importante é que cheguen. Exactamente, exactamente, sí, sí, sí. Ole, mira que pochadiño isto. Sí, sí, eu estou xa casi para botarlle ovo, E Xulio Vou está para botar o ovo. Vou empezar a non? botar os ovos, sí. Vades botar os dous os ovos ou non? Eu sí. Os dous a ver? A Sí. ver. Espera, podemos por ver ti, isto? Veña. Podemos ver isto? A ver se podemos ver ao momento como botan os dous os ovos. Venga, ide botando, ide botando. Ah, Xulio, pero por que van enteiros os teus? Porque eu fago así. Ah, vale, vale, vale. O de Coque Fariña, baixando e pouquiño a pouco, e fixades, vai quedar máis cremoso. Sí, vai ser o lume tamén, Mira, vale? mira, mira que imaxe, señoras, señores. Temos ovos revoltos, temos ovos os que queirades aquí neste programa, Vamos, e ainda por riba o convidado ten jaliñas. Bueno. Pois xa pudo traer os ovos, Sí, a verdade que sí. Julius, eu o que non entendo é que os botes así. Porque eu fago así o revolto. Pero falo así Porque na a mí casa. gustame que se note a clara callada tamén. Que se vexa a clara e se vexa a yema. Entón, ahora, cando empeza a callar a clara, como ves, Ah. é cando empeza a mover, sin romper a yema. Porque pero- a yema rompo fora do lume para que quede cremosiño tamén. Pero entón falo sempre isto, non é desta receita. Non é da hora, eu fago sempre así revoltos. Ves como está callando xa a Olé! clara? Fixadevos que curioso, igual é a primeira vez que vexo unhos ovos Ves? así. Son moi distintos, E ves como vai Mira, callando? mira o de Coque, mira o de Coque. Mira que xa está... Claro, claro, xa está callando tamén o teu, verdad? Claro. E así, deixalo no punto que ti queiras. Ostras, a idea túa foi moi boa, A de, mira, estamos vendo os dous. Bueno. Bueno, pois nada, si me decides que isto non é mellor que unha telenovela, é que é verdad. Se hai xente que prefire ver unha telenovela que ver isto, Eu non entendo. non entendo Eu non tampouco. entendo. Estou tan emocionado. Os turcos guapos é polo maquillaje. Sí, sí. Estou tan emocionado que vou ir marchar co meu vaqueiro de confianza. Vou con Manolo de Carballo. Veña, arrancamos co público. Dá voltas co brazo. Atención, Espera, veño eu, Manolo. Manolo, Sí, eu tenho que contar antes de nada que dixetes que tiñas jaliñas e tal e cual. non teño jalo. Non tes jalo. Tens-me que prestar un jalo. Pois escoita, e vouche dicir eu que prestábaches de boa gana, pero esta semana pasada, non é broma, a meu irmão comeu os raposos jaliñas.
E a min as outras tamén. A malo galo. Pois escoita, tiña nova, ou así, levoulles, cimbrolles, matoulles todas, e ainda por riba, tivo o pouco descaro de enterrarlles na propia finca nosa. A nosa nos enterrou, transportounas. De verdad, isto... No, pero foi en serio, Sí, que sí que fan. Ti dilo de broma, No, pero... eu non digo de broma, é verdad. Son o peor, Veña, vamos para lá que vamos ver as receitas e despois probas. Veña, un aplauso para Manolo, vamos para ali. Venga. Vamos. Con Xulio Mato, aquí. Mira, Manolo. Mira o que está facendo, Mira, están as xemas, como ves, crúas e a clara callada. Entón, agora xa, fora do lume, o que facemos é rompemos, amigo. mesturamos todo ben, que vai nos quedar cremosiño. Moi ben. Non se nos queda, como ben dixo Coque, que a mí non me gustan os revoltos como se foran a tortilla callada. Sí, verdad. Hai que levar a Xulio para casa, paciente. Vamos coa pregunta de concurso, Xulio Mato. De que é o teu revolto? De morcilla e pemento asado. Non é difícil, De que é o revolto de Xulio Mato? De morcilla e pemento asado. 664-48-349, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo, Non andamos con historias. Aplaudimoslle a Xulio Mato e imos ver o de Coque Fariña. Grande. Grande, Xulio. Vamos con Coque. Ven por aquí. Guau. Como está a situación? Mira, vou vos montar un. Ole. Pois como non apures, Coque. Sí. Como non apures, lévanos os hora galega. Din, chao, Vai acabaste. aquí, así, ui, que cae. Esto Ole. así. Moi ben. Manolo, vamos ir indo para lá para probar. Que diferente, Que rico, que diferentes os dous. Veremos a ver como están de saborosos, a ver cal lle gusta máis a Manolo. É así. Cando queiras, Manolo, xa podes ir probando de Xulio Mato. Mima, que pasada, Mira, con 5 ovos, que cantidad xa, A verdad que sí, moito. Sí. Mira. Ole, e xa está tamén o de Coque Fariña, así que Manolo está probando as dúas receitas. Vamos a aplaudir tamén a Coque, que non lle aplaudimos. E traballou moito e moi ben, así que... Coque Fariña. Aí está, e rematando ainda por riba. Vai deixar para o resto da xente. Claro. Vai deixar para o resto da xente. Estás preparado? Xa probaste os dous? No. Quedallo de Coque. Vale. Recordamos a xente da casa de que é o revolto de Xulio. De pemento, Morcilla. 664-48-349. Mañán, presentación Arzúa. Manolo vaille dando, que temos que marchar. Ás 8 da tarde en Arzúa, librería Anagrama. E os xoves en Cangas, con Merche Rodal a partir das 7. Atentos. Ai, Manolo, o home dos ovos. Aí está. Repartimos, imos a Cangas, mire, precisamente. Guadalupe, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Veña, dime rapidamente de que é o revolto de Xulio. Pemento e morcilla. Moi ben, vamos a dar un aplauso a Guadalupe. Ya, propia, para hoxe, Guadalupe. Guadalupe, un bico moi grande. Chao. Hasta loguinho, chao. Chao, gracias. E agora si Manolo xa está bebendo auga, polo tanto xa pode decidir Manolo. Quen gaña o a Voltas co Prato da Televisión de Galicia? Xulio. Don Xulio Mato, Julio. Aí está, Julio José. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden 4 de Core Galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión dos Revoltos. Chao. Yo soy la otra, la que tiene el fuego, la que sabe bien qué hay.